de novo con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida a Ángel Rodríguez, presidente, reimpéctore, fai nada máis uns días, unha semaniña, presidente do Partido Popular de Padrón, pero portavoz desde xa fai un tempiño do Partido Popular no Concello de Padrón. Señor Rodríguez, moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, gracias. Noraboa polo Congreso, lóxicamente tuvo a roupe, digamos que das altas do partido, dos representantes do partido a nivel provincial e regional. Me gustaría que definira un pouquiño e que fixera un pouquiño ese balance de como foi o Congreso e que etapa nova se abre agora con esa responsabilidade que vostede asume no Partido Popular no Concello de Padrón. Moi ben, bueno, pois antes de entrar en profundidade co que me acabas de preguntar, quería agradecer, xa o fixen o propio día do Congreso, persona a persona, agradecendo a asistencia deses veciños, deses amigos, deses simpatizantes, afiliados e como non familiares, ese agradecemento por acompañarnos nese día tan importante para min, pero tamén para o propio partido, e foi gracias a eles o éxito deste Congreso, que máis ou menos xuntou ali pois unhas 500 personas e é de agradecer ese reforzo que fixeron con respecto a min e ao propio partido. Tamén quería agradecer, pois sí, como tú ben dicías, tuve un respaldo dos propios voceiros e alcaldes da comarca, que tamén é importante que a propia comarca estea xunta traballando polos intereses dos propios veciños. Tamén quería agradecer, tamén que estuveron ali presentes distintos cargos políticos e técnicos da propia Xunta de Galicia, algún director xeral. Estuvo tamén o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, presente, Ángeles Vázquez, a conselleira de Medio Ambiente, e o noso presidente provincial, Diego Calvo, que tamén aparte de ser conselleiro, e tamén, como non, pois a propia secretaria xeral do Partido Popular de Galicia, Paula Prado. Esa mesma tarde tamén o presidente fíxome chegar os seus parabéns de cara ao Partido Popular de Padrón e na miña figura dende China, que estaba desplazado alá e non nos pudo acompañar. Pero bueno, sí, foi un día de orgullo e de ledicia, non só polo número de persoas, que tamén foi importante, claro, sino tamén polo propio ambiente. Eu xa ao principio, durante e despois tamén ao acabar, o ambiente que se respiraba e que me trasladaban todo este grupo de veciños era un ambiente de ilusión, un ambiente de querer traballar e pelear para recuperar a alcaldía, en este caso, na miña persona, para o Partido Popular. Eu sentíme moi arropado, moi orgulloso de todas esas persoas que se acercaron a refrendarnos e considero que sí, é o inicio dun gran proxecto. Estamos entregando, previo ao Congreso, pois, en ese mes de abril, estamos entregando esta revista que che fago partícipe dela, que nos serviu para ir coñecendo as inquedanzas tamén dos propios veciños. No rural estamos entregando en todas, absolutamente en todas as vivendas, en todas as casas. No casco o procedimento foi distinto, pero no rural estou indo eu exclusivamente, así nos está levando máis de un mes o poder entregala, porque ao final pois empezas a falar con uns e con outros e o que nos permite, primeiro, estar en contacto con eles, que vexan que non só se vai xusto para pedir o voto, sino que durante todo o ano, este ano que xa levo de portavoz e agora xa como presidente, antes era presidente da xestora, pois o que nos permite pois é escoitalos. E eles tamén mesmo nos trasladaban pois que eles deseaban pois un cambio, un novo proxecto, que neste caso pois é o que estamos intentando recuperar esa confianza e esa ilusión no cal nos permitiu englobar nesta nova executiva composta por 24 persoas, 13 homes e 11 mulleres, de todas as edades. Temos a máis xoven que ten 21 anos, que está estudiando, así como tamén temos xubilados, temos autónomos, temos traballadores por conta allea, directores xerais. Sí, porque teño unha directora xeral que é da dependencia, que é de Padrón, tamén de un paso adiante e tamén nos acompañou, forma parte da executiva. Moi orgulloso, moi contento. Tamén quero trasladar
esta executiva, ainda que está formada e creada por un número de esas 24 personas, é un ente que me gusta que vaya crecendo, é dicir, vamos a ter en estes días a primeira reunión da propia executiva, pero creo que, como me dicías en aquela entrevista a familia do Partido Popular, daquela era unha xestora, estaba medrando, pois quero que siga medrando en ese sentido. E a miña intención é que vaya participando moitas máis persoas deste proxecto e alá por principios de ano pois, presentando unha candidatura que sea seria, responsable e con capacidade de xestión. Hai equipo? Todos a unha? Pois claro que sí, eso para min é fundamental. Hai non só ilusión porque acaba de empezar isto, pero senón que, digamos que hai un compromiso e unha responsabilidade de temos que resolver os problemas aos veciños? Temos que buscar solucións para os problemas que ten o municipio? Pois mira, é importante que me preguntes eso porque o noso congreso, o lema do noso congreso era centrados no importante. Considero que en este caso, pois, o equipo, que xa che digo, algúns xa veñen da política anterior, outros son novos, bueno, están con esa ilusión, con esa inquedanza, en este reparto das revistas están vindo con moita ilusión e vemos que por parte da ciudadanía, por parte da veciñanza, hai moita recepción positiva e iso tamén axuda, tamén, aí claro que sí. E en este caso, pois creo que sí. Centrados no importante porque consideramos que por parte do goberno local a importancia para eles non é a mesma que vemos e tratamos nós. E en que me baso para dicir isto? Pois nós consideramos que un dos problemas importantes que está habendo, e así o demostran as distintas enquisas, é o problema da vivenda. Nos abogamos e así estamos traballando pola renovación e aprobación do plan xeral. Fai un ano aproximadamente habíamos tido unha reunión co alcalde que dicía que o iba a activar e desde aquela non volvimos a ter ningún tipo de preocupación por parte do Concello nin de inquedanza. Aí é onde vemos a diferencia entre uns e outros e é onde nós queremos facer hincapé e no equipo así tamén me trasladan este tipo de problemas e aí é onde nós vamos a ir a raíz dos problemas que teñen os veciños e veciñas de Padrón. Recordemos para a audiencia, para refrescar a memoria como está a representación municipal no Concello de Padrón. Dende o ano 23, Padrón está sobre os 8.500 habitantes, máis ou menos, Partido Socialista 6, Partido Popular 6, e decide o BNG que ten un. Pois sí, sí. De feito, onde se plasmou este tipo de diferencias? Nos orzamentos do ano pasado, nos cales non se aprobaron, é dicir, o procedimento sabemos cual é, se levan a pleno, non se aproban e despois é unha moción de confianza, na cal non se presentou alternativa, xa que o Bloque Nacionalista non apoiaba a nosa posible candidatura, xa tratamos con o Bloque para intentar chegar a un entendemento, non foi posible e se aprobaron ao final por falta desa opción, desa alternativa. Pero bueno, estamos falando que a día de hoxe non están nin presentados, non están ni siquiera mandado un borrador e a día de hoxe pois seguimos igual, sin orzamentos. Os últimos aprobados que son 23 ou 24? 23, o ano pasado, perdón. O 25? O 25. O 25 sí se aprobaron? En este caso por este sistema que acabo de comentarche. Xa, bueno. E que balance me faría vostede? Estamos a un ano das próximas eleccións, hai que examinarse, os veciños van a decidir cal será a nova corporación no mes de maio do ano que ven, pero hai 3 anos de xestión. Estes 3 anos de xestión, o señor Rodríguez, como os define? Bueno, pois vouche tentar encuadrar en 4 puntos, máis ou menos. Pois mira, primeiro, a situación, a primeira crítica que podemos decir, que podemos achacarlle ao alcalde, pois, e así o ven en todos os veciños, el fai unha política da foto, das redes sociales, de, como dicía un amigo meu, defende fumes, non? E iso é moi significativo, volvemos a decir. Está esa línea que levan eles, nós centrados no importante. Tamén unha segunda é que despois de o alcalde chegou á alcaldía con unha serie de compromisos, é dicir, con un programa electoral. Para mí é fundamental un programa electoral, porque aí é onde tú vas a adquirir un compromiso cos veciños. Pois dese programa electoral que ele levou a bombo e platillo, como se suele dicir, pois prácticamente non cumpliu nada, o xustiño, tamén me dicían, oi, cumpliu, pero prácticamente o xustiño. En terceiro lugar, tamén leva unha línea política que demostra a intención del.
é a miña opinión, ele é unha liña de confrontación continua ca Xunta de Galicia. Non entendo como, en vez de aproveitarse desas circunstancias, ten ese confrontamento. Que considerou? El non está pensando xa en Padrón, el está pensando noutro tipo de aspiracións, de irse de Padrón, e así o está demostrando. Confrontacións, como foi en seu día con Aguas de Galicia, como foi en seu día ca Consellería de Sanidade, que despois, se queres, podemos falar do tema, e está nese sentido. E o cuarto punto, o cuarto, vamos a decir, déficit del, a confrontación ca propia oposición. Non está, acabas de dicir tú perfectamente, 6-6-1. Non ten maioría, o BNG non entrou no goberno, pois o normal era que dera un paso de maneira constructiva, porque ao final sempre se benefician a veciñanza, que intentara pactar calquer tipo de plan ou de axuda ou de iniciativa, intentar engadirnos dentro da propia idea que hai para que crezca Padrón. Pois nada, volvemos ao de sempre, constantemente confrontamento, incluso chegado xa a situacións moi complicadas, como agora fai pouco, tuvemos que recurrir á situación legal de cursar certos mecanismos legais, porque xa era a segunda vez que por parte do propio alcalde nos acusaban que en redes sociais se atacaba a integridade de distintas concelleiras, e nós sempre criticamos, sempre estivemos ao lado delas, seu carón, o manifestamos públicamente, e en algún momento o propio alcalde decía que eran redes da órbita, me acordo perfectamente, da órbita do Partido Popular. E nós eso non o podemos aceptar, non o aceptamos, dimoslle para que podera revertir esa situación sin ter ningún tipo de proba, e tuvimos que recurrir a donde tuvimos que recurrir. Claro. Esperemos que non se volva a repetir, porque vemos que está xogando moito en ese sentido, e el é capaz de facer algo chegado a época preelectoral en esa línea. Nos tomamos unha iniciativa legal, como che dicía, para evitar eso. E iso sí que nos doe. Eso son cosas serias. Non se pode andar, digamos que, con ese tipo de insinuacións ou acusacións, e ademais, neste caso, había dúas concelleiras afectadas, non? Totalmente, sí. Entonces, nos puxemos en contacto con elas, nos puxemos a súa disposición, no que pudiéramos axudar, pero se decidiu optar pola parte política en vez de pola parte de buscar, en este caso, alternativas e solucións, e non, pero bueno, por eso digo que comigo non va moito as redes sociales, ainda que se utilizan, e me gusta máis o trato de tú a tú, por eso a entrega porta a porta desta revista. E queda escrito. Muy bien. E queda por escrito, non? Porque aí queda por escrito. Sí, máis ben, isto é un balance crítico do que se está facendo por parte do goberno. De momento non están aquí as nosas opcións, senón simplemente estamos recollendo o que nos van dicindo, que é importante para o día de mañán expoñelas. Claro. A política, durante estes 3 anos, os concellos axudan moito a mellorar ou a non, ou a perxudicar o comercio, o mercadillo. Padrón é o mercadillo máis importante de todo o entorno das comarcas que está por aquí. Cal é a política, ou cal debería de ser a política, ou cales son os erros que se están cometendo e que non se subsanan? Como está Padrón dende ese punto de vista? Mira, aparte de ser, lóxicamente, punto de camiño, todo o que todo o mundo casi sabe. Vale, vasme permitir eso. Sí, por favor. En 30 segundos que te faga unha exposición. Padrón, acabas de tú dicir, un lugar, eu nacín en Padrón, no casco vello, por dicir así, na calle As Traviesas, fíjate tú, pegado á Praza Traviesas, que hoxe en día é Praza Pepe Domingo Castaño. Padrón, a nivel cultural, falábamos antes fora de cámaras, Padrón, Fundación, Camilo José Casa Museo Rosalía de Castro, camiño máis de 10 kilómetros de camiño portugués, temos festas como sí, a festa da Pascua, que acabamos de rematala con grandísima afluencia, a festa do Santiaguiño de Monte, por antonomasia, esa festa que era de Pepe Domingo Castaño, que toda a familia ainda vai a esa romería do Santiaguiño Temos unha cantidad de empresas punteiras no sector do aluminio, así como outros sectores, sector servicio, quer decir, prácticamente paro
cero, vamos a dicir. E pois, que nos falta, Padrón? Pois aí é onde quero chegar. É esencial atraer non só xa a xente que vivimos ali, e así o quero, por iso dicín dar un paso adiante. A min, cando vexo as calles cheas de xente, cando os servicios públicos son chapó, iso é o que me gusta a min. Pois en ese sentido é onde queremos chegar. A política se pode utilizar en sentido de beneficio de cada un ou en servicio público, vale? Pois en ese aspecto é onde nós queremos chegar. E aí, tendo estas circunstancias que Padrón pois vaya reducíndose en número de habitantes, pois algo falla. E hoxe en día un dos problemas que vemos que está pasando en todos os concellos é o problema de acceso á vivenda. O plan xeral tan importante para o crecimento dun pueblo. Pois aí. O Concello puxo algunha a disposición da Xunta que está facendo ese plan de vivenda pública, puxo algún terreno, algunha disposición, solicitou, implicouse? A nós non nos consta. O alcalde dixo que estaba facendo e que iba a facer algún tipo de plan, volvemos a decir o mismo, vende fumes, como un amigo meu, un plan de acceso á vivenda, non estamos vendo. Desde a Consellería sí que se están dando cantidad de alternativas para o tipo de cedendo terreo para edificación. Unhas cousas que eu teño encima da mesa para falar ca Conselleira, e así vamos a facelo. O mesmo que outra cantidad de servicios, como pode ser a residencia. Como el levaba no seu propio programa electoral o cambio do tribunal, do xulgado, para pasalo a outro sitio, cedendo terreno e construir a Xunta. Non, volvo a decir o mismo, que a oposición non fala prácticamente cando nos trae algo ao pleno, non lo trae masticado, e en ese aspecto pois sí que consideramos que é unha falta non de respeto, pero sí de poder traballar entre todos para o beneficio dos propios veciños de Padrón. En ese sentido, e continuando a línea que tú me decías, neste ano pasado Padrón perdiu aproximadamente 716.000 euros en subvencións da Xunta de Galicia. Hoxe en día, perder esa cantidad, aproximadamente 400.000 euros na guardería, que temos falado a outra vez que viñera a este programa, perdeuse esa subvención e agora están facendo a guardería, a rehabilitación, con fondo propio. É dicir, algo máis de 800.000 euros está saindo das arcas municipais, que tamén podíamos dicir que prácticamente todo ese carto deixou no goberno anterior. Pero esa cantidad de 400.000, 396.000 euros exactamente, se perderon. Outra subvención que se perdeu... Por falta de trámite. Pois falta de trámite, e de xestión. A obra non estaba feita, e o mellor de todo, cando faltaban 2 días para rematar o plazo, presentaron un escrito na Consellería dicindo que renunciaban á subvención. E no pleno, nun debate dun pleno, el dicía que non habían perdido a subvención, que habían renunciado a ela. Claro, con 2 días antes non habían empezado ni a mover un ladrillo, como comprenderás, Antonio, era intentando tomarnos o pelo. Pero tamén se perdeu outra subvención, perdeuse unha subvención de 320.000 euros para a rehabilitación da primeira nave da Praza de Abastos, que antes tamén se falaba. Bueno, pois perdeuse tamén por falta de xestión, vamos a dicir así, porque non se fixo absolutamente nada. Era onde eles querían trasladar ali a oficina de turismo. Non vou a dicir nada porque creo que ninguén estaba de acordo con ese proxecto, e agora acaban de volver a pedila. Acaban de volver a pedir a subvención outra vez á Consellería de Comercio. Esperemos, e así esperemos que non a volvan a perder. Sería xa un fracaso brutal de cara á veciñanza, incluso parece unha tomadura de pelo. E despois se decía a confrontación que dicía eu antes constante do alcalde coa Xunta de Galicia, levará a culpa a Xunta de Galicia cando, en este caso, as perdas de casi 720.000 euros foron por neglixencia do goberno do Concello de Padrón. Falamos de Padrón, Padrón cabeceira de comarca, pero Padrón ten parroquias. Sí. E ten rural. Sí, señor. E iso como está? Pois mira, na propia revista, porque é algo que, como che ben che decía, estábamos entregando a revista por todo o rural, en eso sí que o tiña eu claro, pois sí que nos trasladan que é a grande esquecida deste goberno. Completamente, nas 5 parroquias que estamos indo, non empezamos ainda en todas, pero prácticamente todo o que nos trasladan, sí, moi ben, festas en Padrón, as luces de Padrón, que queren imitar a Vigo. De feito, foi invitado Abel Caballero como pregoeiro. É a primeira vez que se invita a un político a dar o pregón das festas de Padrón, o alcalde de Vigo. Pois querrán imitalo, pensando que ese vai a ser o acerto de cara ás eleccións municipais. Eu creo que é un error. Hai que intentar conxugar todo,
se aumentou nos orzamentos que aprobaron 100.000 euros máis nas festas, cando o rural está completamente abandonado. Eu xa che digo, estes días, sobre todo, o que máis demandan é o saneamento, que é unha... Ora empezaron a gobernar, a tratar ca oposición, en este caso con nós, co Bloque Nacionalista Galego, os posques, os proxectos de obras e servicios da Diputación. Sí, no último sí que foi consensuado, porque vían que chegando a un acordo, se incluso se beneficiarían eles. O mismo que ahora se están beneficiando eles das obras dos do anterior goberno do Partido Popular, porque se están levan un retraso de 2-3 anos, e se están facendo cando eran obras do Partido Popular, do anterior goberno. As están executando eles, e eles non se cortan un pelo vendelas como se foran deles. Eu creo que a ciudadanía xa non entra en ese tipo de engaño, e así consideramos que é onde hai que facer. E sí, nos están trasladando unha gran preocupación, falta incluso de ir ali, porque antes de vez en cuando, cando estaban na oposición, iban de vez en cuando, e agora pois non se lles busca, non se lles encontra, e é unha pena, porque o rural padronés é moi fermoso, tanto o Camiño de Santiago como a zona de Carcacía, ou a zona de Estramundi, e sí que aí hai que traballar. Eu estou encantado, constantemente me estou desplazando pois cando nos chaman os veciños para trasladarnos algunha necesidade. En isto da entrega das propias revistas tamén nos estamos acercando, e calquera outra invitación que teñamos, pois sí que estamos acercándonos. Estaba lembrando agora que fai cuestión duns meses tamén de confrontamento ca propia Xunta de Galicia, estuvo en risco perder 3 millóns de euros para actuar en distintos lugares de Padrón para minimizar pois o risco de inundacións. Padrón, igual que Caldas, eran coñecidos fai moitos anos polas inundacións. Como acordo, eu teño en onde vivín, eu tiña 1,30 metro na cociña e no salón. Pois por o confrontamento entre o alcalde e a Xunta de Galicia estuvemos a punto de perder 3 millóns de euros, 4 actuacións en minimizar o risco en distintos lugares. Al final, de unha maneira responsable e seria, a propia Consellería declarou unha das obras obra de superior rango para poder licitala sin esperar a que se otorgara esa documentación. Para aproveitar. Sí, no. Por parte do Concello non se estaba aportando documentación, e por parte do alcalde o que pretendía era que fora a conselleira ali para vender, eso era o que nos transmitiban, que pidiu que fora a conselleira ali, para que él pudera vender, volvemos a decir, política de foto. A consellería dicían que non había problema, pero que o principal era que desbloqueara parte desa inversión, 800.000 euros, nesa obra de Tarrío que afectaba a 2 vivendas. E él sempre argumentaba que era máis importante Pazos e Lamas, que así eran e estaban dentro dos propios proxectos que había asignado o anterior goberno no ano 2021, e que él no ano 2023, as mesmas obras, firmou a adenda para actualizar datas, porque viñan anteriores, non se habían executado, e para actualizalas hubo que facer unha adenda. Asinou él as mesmas obras que había. E él quería ese confrontamento, e así casi tuveron o risco, tanto os veciños de Lamas como os veciños de Pazos, de perder. De feito, nós estuvemos, por eso dicía, a importancia de estar cos veciños, sobre todo rural. Eu estuve con todos os veciños de Lamas, falando dese tema, porque eles tamén dicían, tanto Lamas como Pazos, que esas obras eran fundamentais, e así o trasladamos á Consellería, e a Consellería dixo non había problema ningún, se podían modificar os outros proxectos, pero había que desatascar algún para poder seguir solicitando cartos de Europa. E aí estuvemos. Tanto eu como os veciños nos trasladamos á Consellería de Medio Ambiente para falar co director de Aguas, en ningún momento puxeron ninguna pega, todo o contrario. Nos pedían que intercedéramos entre o alcalde para que nos aportara esa documentación e poder desatascar. E así, al final, por parte do Concello, estuvemos 8 ou 9 meses sin poder executar esas obras, hasta que a Consellería, mediante a aprobación dos últimos orzamentos da autonomía, permitiuse, mediante unha figura legal, permitiuse declarada de órgano superior, e agora poder empezarse a licitar esa e o resto, tanto Lamas como Pazos, que para min é fundamental, porque ele incluso
puxo en dúbida de que non se iban a executar esas dúas obras. E sí, se están redactando os plans, estuveron os propios técnicos cos veciños de Lamas de Pazos vendo as posibilidades que había. Bueno, señor Rodríguez, estamos mal de tempo, pero sí que me gustaría que fixera, porque falou das parroquias e dos servicios, pero hai unha parte que digamos que son os servicios ou os edificios públicos ou administrativos, colexios, centros culturais, tamén un pouquiño do servicio de limpeza, porque non só o rural, sino que tamén o concello. Quero dicir que se acaba o mercadillo e eso non se limpia, ou se as calles... Como funcionan estos servicios? En un minutiño, si podes resumir todo isto. Antonio, tú me metes presión, Me metes presión un minuto. Bueno, pues, o problema da recollida, sobre todo os domingos, sempre se acusaba por parte del, cando estaba no goberno, perdón, na oposición, acusaba ao anterior goberno. Que pasa? Ahora, estando no goberno, é moi fácil criticar cando se descoñece e disparar, como suelen dicir, non? O mesmo problema está tendo el, e é un por encima máis agravado, moito máis agravado. Incluso chegou un momento, e gracias, en este caso hai que dicilo, ao Partido Popular e ao Bloque Nacionalista Galego, quiso levar unha moción ao Pleno para repercutir o gasto, aumentando a cuantía de limpeza, nos propios, vamos a decir, comerciantes do propio mercadillo. E cal foi a sorpresa que tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego consideramos que non é así. Hai outros mecanismos, porque unha persona que recolle, cumple ca ordenanza, ten que pagar por o que non cumple. Hai mecanismos para sancionar a que non cumple, se sanciona, igual que calquer tipo outra de infracción. Pois en ese caso, el quiso levar a pleno esa votación, non a levou, de feito, retirouna xusto no momento de levar a debate, porque vía que o Partido Popular e o Bloque Nacionalista estaban utilizando a coherencia e o sentido común de que nadie que non fora culpable tiña por que pagar os platos rotos. E é complicado, é moi complicado, porque dependendo aí, conxugan varias circunstancias, depende tamén, inda que che sone raro, pois incluso onde tira o vento, porque, pero se todo estuvera recollido, non teríamos ese problema. Eso sí que hai que facer moito hincapé en eso. Claro, o resto de colexios, centros culturais, centros deportivos, instalacións... Pois mira, con respecto ao resto vamos a decir, da amalgama, mira, estes días repartindo, é que nos dá moitísimo xogo o reparto, sobre todo polo rural. Onde estábamos na zona de Bascuas, podemos comprobar como un parque infantil prácticamente non se veía. Non se veía, estaban os balancíns, pero depois había ali un cabaliño, o cabaliño xa non se veía. Aparte de estar medio roto e podrido, xa non se veía. Esa é a foto de todos os servicios que hai, sobre todo no rural. No casco sí que cuida un pouquiño máis esa, porque que máis visibilidade ten. Eu creo que pouco a pouco, e se el se abrira a falar co resto da oposición, eu creo que se podría mellorar en todos os sentidos, porque cada un aporta e aporta ca boa intención. E despois o veciño xa decidirá quen ou non quen debe ter a súa confianza. Señor Rodríguez, chegamos ao final do viaxe. Que pena. Pero ten menos de un minuto ou un minutiño para decir o que vostede queira ou o que lle queira decir aos veciños de Padrón desde aquí neste paso por esta edición de Falemos. Bueno, pois eu simplemente desde que asumín, que fai pouco, a presidencia do Partido Popular, decirlle a veciñanza que estamos aquí para traballar con esforzo, sobre todo con moita humildade, con moitísima humildade, e o que queremos é que Padrón medre. Non só medrar en población, que hoxe en día, pois, que falamos ante o problema da vivenda, sino en servicios públicos, que tú chegues a tu pobo e teñas seguridade, que tanto se falaba da seguridade cando eles estaban na oposición, e hoxe en día temos máis agravante o problema da seguridade en Padrón. Que tú poidas disfrutar deses parques e xardíns acondicionados, que tú poidas ir ao centro médico e sea un centro médico adecuado, que non sea confrontamento coa Consellería de Sanidade pensando de que en eso vai a ganar votos. Un error. Consideramos que entre todos podemos traballar e mellorar todo ese tipo de servicios. O Partido Popular está en ese sentido. Así que nada máis e moitas gracias. Lle agradecemos moitísimo, señor Rodríguez, que haya compartido connosco esta edición de Falemos, con todos os veciños, con toda a audiencia e principalmente cos veciños de Padrón. Lle decimos moi boa noite e hasta unha vindeira ocasión.
Boa noite e moitísimas gracias por darnos. Nos vamos a publicidade, amando os patrocinadores, volvemos un instantiño e recibimos a Gregorio Agís, portavoz do Partido Socialista no Concello de Pollo. Non o perdan, moito que analizar e, lógicamente, estes 3 anos tamén. O 75% do mandato vai alá. Non o perdan, hasta ahora.